Falamos do CRA de Culleredo, o Centro Rural Agrupado, que está estes días coas portas abertas para que xa no mes de marzo as familias que teñen crianzas que podan pois estar mirando onde os van a escolarizar o curso que ven, pois opten por esta alternativa das antiguas escolas infantís de Culleredo, moi premiada nos últimos anos. A directora é Carlota Sánchez e eu quero agradecer públicamente a Carlota, coa que imos falar nos vindeiros minutos, que fixera un esforciño porque estes días son complicados nas escolas de Culleredo. Que tal, Carlota? Moi bons días. Hola, bons días, que tal? Gracias por atendernos. Decía que estes días estades coa xenda apretadísima porque entre as clases e as visitas das familias supoño que non dades abasto. Os están a visitar moita xente? Pois mira, Fran, a verdade é que sí que estamos que non damos abasto, porque como ti dis, de 9 a 2 estamos, bueno, pois dando clase, ¿no? Como sempre, pero a maiores estamos aquí polas tardes, ás veces ata as 8 aproximadamente, porque estamos, bueno, pois recibindo a todas esas familias interesadas en coñecer o noso centro, porque, bueno, nos facemos as portas abertas individualizadas con cada unha das familias, entón, bueno, a visita dura pois unha hora aproximadamente con cada familia e, bueno, damos citas ás 3, ás 4, ás 5, ás 6 e ás veces ata as 7 tamén, entón, bueno, pasamos moito tempo no centro nestos días. Case que vos poñan unha cama aí, non? Sí, a verdade é que os nenos saben que estamos agora de portas abertas e xa algúns bromean, xa din, pero profe Carlota, pero ti tes unha cama aquí para dormir, e digo, bueno, é o que me falta. Directora, contanos un poquinho para a xente que non coñece o CRA de Culleredo, o Centro Rural Agrupado, exactamente que e como funciona? Pois mira, o CRA de Culleredo é, como ti dice, un centro rural agrupado, porque está formado por 4 escolas das antiguas unitarias, das de toda a vida, non? Nas que os nenos están mesturados por edades, os nenos de 3, os de 4, os de 5, están todos xuntos, non? Entón, bueno, pois temos a Escola de Sésamo, a Escola de Vinceira, a Escola de Ledoño e a Escola de Choeira, vale? Que é a sede do CRA, é a única das escolas que ten 2 aulas, a aula de Choeira 1 e a aula de Choeira 2. Ou seja que estades, esa é a aposta, non, da escola do centro, estades no rural e ademais aproveitando esa interacción coa contorna, que quizáis unha das claves para que a vosa proposta recibise tantos premios nos últimos anos, porque iso é algo que moita xente non sabe, e xa lo contamos nós, o CRA recibiu moitísimos premios. Sí, a verdade é que sí, eu creo que un dos puntos fortes que temos neste centro, esa contorna tan maravillosa que hai en Culleredo, entón nos intentamos aproveitala ao máximo, non? Sacando aos nenos, os levamos ao bosque, porque, bueno, nos, como dicimos así un pouquiño entre bromas, pero é verdade, o sea, creemos que o outono, por exemplo, vívese no bosque, recollendo elementos do outono e vendo como vai cambiando a paisaxe, e non coloreando unha folla de cor marrón, non? Na propia aula, senón que hai que sair ao exterior. E despois tamén o que dicías, pois, que ao ter os nenos misturados por edades de 3, 4, 5 anos, pois, sí que aproveitamos esa riqueza que se dá neste tipo de interaccións, non? Ao final os pequeniños, os de 3, pois imitan aos maiores e aprenden con moitísima rapidez, porque o ambiente é totalmente estimulado. E por outra parte, claro, temos os maiores que van adquirindo unha serie de valores moi importantes, pois de paciencia, pois esos valores de cuidado aos máis pequenos, de respetalos, bueno, é algo que é maravilloso, e nós pois apostamos totalmente por eso. De feito, como te dicía, pois na Escola de Choeira, que temos Choeira 1 e Choeira 2, que son 2 aulas nunha mesma escola, nós poderíamos ter aos nenos de 3 nunha aula, por exemplo, e os de 4 e os de 5 noutra aula. E non, nós queremos as 2 aulas cos nenos das 3 idades, porque creemos que eso é o que mellor lle ven aos pequenos. Estamos a falar precisamente de esas idades moi temperas, de 3 a 6 ou de 3 a 5? Son as idades concretas? Sí,
de 3 a 6 é o segundo ciclo de educación infantil, vale? Cuarto, quinto e sexto de educación infantil. Os 3 cursos previos a empezar a escolarización de educación primaria. Lóxicamente, estes días que están as portas abertas, moita xente, bueno, pues, vos pregunta un pouco por como traballades, que acabas de describir. En esa interacción co entorno non está só o entorno natural, porque as propias familias teñen un peso protagonista na educación e na vida das escolas, non? Efectivamente, un pouco é un dos pilares fundamentales do CRA de Culleredo, esa colaboración constante coas familias, esa comunicación bidireccional, porque, bueno, nós creemos que a educación dos máis pequenos ten que ir, a familia e a escola ten que ir da man, e facer un traballo verdadeiramente en equipo. Entón, bueno, nós facemos pois moitísimas actividades os luns pola tarde coas familias, un pouco con 2 obxectivos. Un obxectivo é que as familias se coñezan entre elas, non? Porque ao estar distribuídas por todo Culleredo, pois encontrábamos un pouquiño con ese problema de que o mellor as familias levaban o seu pequeno a un parque, eran unhas familias de Sésamo, o seu carón estaba unha familia de Ledoño, non se conocían entre eles. Entón, pois é unha das cousas que por eso facemos pois esas actividades polas tardes, os luns, que son veñen todas as familias que queren e se coñecen entre elas, e se forma un pouco de comunidade, non? Digamos, de tribu. Entón, claro, para nosotros é fundamental eso. E por outra parte, esa comunicación constante, porque ao final as familias traen aos nenos ata a porta, entón teñen, pois, esa fala diaria coa titora do pequeno, e poden ir, bueno, pois, sabendo que tal ha estado no centro ese día, van vendo a súa evolución e demais. E para nosotros é fundamental eso. Estamos coas visitas guiadas estes días, xa comezaron, evidentemente estades en pleno axetreo, ata cando van ser? Nos vamos a aproveitar tamén esa semaniña de despois das vacacións do Entroido, da semana do 23, estaremos ata ese xoves. Ata ese xoves coas portas abertas, o que sí, bueno, as familias interesadas sí que teñen que chamarnos por teléfono ou mandar un email para que lle demos unha cita, non? Porque son esas visitas con carácter individual, entón teñen que ter unha cita. Entón quedamos en que ata o 20, semana do 23, non? De febreiro, sí, máis ou menos, estades coas visitas. Unha vez solicitamos a cita, nos dan o día, que pasa en esas visitas que, como decías, home, pues, chama a atención, non? Son visitas intensas, unha hora dá para un bo repaso a como se traballa no centro, non? Efectivamente, mira, eles chegan a visita, entón, eles encontranse conmigo, que son a directora do centro, entón, eu lles explico todo o funcionamento. Esa visita dáse en Choeira, que é a sede. Eu utilizo un pouquiño esta escola como modelo para explicar, pois, dende a organización, a filosofía do centro, a metodoloxía, as actividades que se realizan cos nenos. E aproveito para ensinar xa a aula de Choeira 1 e a aula de Choeira 2, non? Aí poden preguntarme, bueno, pois todas as dúbidas que teñen, e despois hai unha segunda visita na que xa van todas as familias á vez, xa serían unhas portas abertas máis ao uso, que probablemente sexan o luns 2 de marzo, vale? Entón, nesa segunda visita, eles poden ir a visitar as instalacións interiores e exteriores das escolas de Sésamo, Ledoño e Vinceira, vale? Para que xa se fagan un pouquiño unha idea de como son todas as instalacións da sede de Sésamo, de Ledoño e de Vinceira, e así poder elexir en que escola queren que vaya o seu pequeno curso que ven. O que van ir seguro é, seguro, si van as papás e as mamás, van os nenos e nenas a ir o ano que ven, o ano que ven, como decías, ven o curso que ven, xa, porque é o 25, o 26, 27, non? Sí. Que pensando así, vendo un poquinho como pasan os anos, xa levades uns anos, ti que ainda que eres nova, pero evidentemente xa levas uns anos de profesional, tes contacto con algún dos moitos rapaces que pasaron polo CRA?
Pois sí, a verdade é que seguimos mantendo contacto, porque eu creo que o vínculo que se crea neste centro, ao ser un centro tan familiar, ser as escoliñas tan pequenas, o vínculo que se crea entre as familias e o profesorado, entre o alumnado e o profesorado, é un vínculo moi forte. Entón, siguen a visitarnos nenos que quizáis están xa en cuarto ou en quinto de primaria, veñen ao centro simplemente para ver outra vez aos profes, para volver a pisar as aulas onde eles aprenderon cando eran pequenos e para contarnos todas as experiencias que están tendo en primaria. Entón, bueno, é moi gratificante. O CRA que estes días teñen as portas abertas. Insistimos moito, poden seguir chamando estes días, non? Inda que sei que vos dou moito chollo, neste caso, Carlota, pero supoño que é o que máis vos interesa, que coñeza o CRA moitísima xente. Pois sí, interesanos moitísimo, xa non tanto para que matriculen, non? Porque ao final cada familia é un mundo e cada familia ten que ver pois que centro lles convence máis a nivel de conciliación, a nivel de ideales e a nivel de todo, pero o que é unha pena é que existan este tipo de colexios que son públicos, vale, que son de todos nós. O que non pode pasar é que haya xente que non matricule porque non nos coñeza. Entón, eu sempre animo a que todas as familias veñan, coñezan o centro e coñezan esa posibilidade que hai de educación pública e que despois decida se pode vir ou prefiere outra tipoloxía de centro. Pois non se pode decir máis alto, ni máis claro, diría eu que tampouco, como nos conta a directora do CRA de Culleredo, Carlota Sánchez, están as portas abertas do centro en todos os sentidos e sobre todo para as visitas das familias que están dubidando onde matriculo os meus fillos o curso que ven. Pois no CRA de Culleredo, que leva moitos anos demostrando que ten unha oferta educativa moi interesante e, bueno, todos esos premios xa non levas a conta dos que levades, non? Bueno, a verdade é que, a ver, temos premios pois de diferentes concursos os que nos presentamos, por exemplo, o concurso de Cantando coas mans, ¿no? Traballando a lingua de signos cos nenos. Despois, bueno, a nosa biblioteca é moi importante, convertímonos un pouquiño en centro referente de bibliotecas escolares, e a verdade é que eso tamén é bastante gratificante, porque nós non temos unha biblioteca grande, un espazo único no que os alumnos poden acudir e leer tranquilamente. Para nós era un hándicap eso. Como pasa moitas veces, cando tes un problema, intentas solucionalo, intentas mover todos esos recursos que ten a biblioteca, ao final ese problema que tiñas convértese en unha virtude. É un pouco, creo que o que ha pasado neste centro. Pois, como decimos, un centro que merece a pena descubrir estes días, o poden descubrir as familias de Culleredo que queiran que as crianzas asistan ao Centro Rural Agrupado, as antigas escolas infantís de Culleredo. A directora Carlota Sánchez, repito o noso agradecemento, sabemos o esforzo que estades a facer estes días e o que faz ti para adicarnos un oquiño, así que moitísimo éxito. Bueno, xa con todas as visitas que tendes, estamos seguros de que ides ter pleno de matrícula para o curso que ven, ou normalmente non é así? Normalmente, a ver, nós somos un centro pequeniño, vale? Porque solamente temos a etapa de primaria, de infantil, perdón, e non temos a etapa de primaria. Pero, en verdade, nós temos 5 aulas, entón, nós temos unha capacidade para 100 alumnos, moitísimos. Entón, nós temos sempre como uns 65 alumnados aproximadamente, ¿no? Hai que ter en conta que, igual que hai nenos que entran, hai nenos que saen para ir á etapa de primaria. Entón, nos ofrecemos moitísimas prazas e creo que un dos puntos, bueno, non sei se é un punto fuerte ou simplemente algo que tranquiliza as familias. Aquí non chegamos a baremar. Entón, todos os nenos que queren vir ao CRA de Culleredo entran. Non teñen ese problema que
que hai en outros centros de, bueno, é que non teño irmán no centro, entón non teño puntos, ou non vivo en Culleredo, entón non teño os puntos de padrón. Aquí veñen moitísimas familias que son de Coruña, do centro da Coruña. Entón, bueno, todo aquel que está interesado simplemente ten que solicitalo, en setembro van a comezar neste curso no CRA de Culleredo. Así de claro, tamén pois nos lo conta Carlota Sánchez, directora do CRA, con as xornadas de portas abertas. Aproveiten porque é unha oportunidade para que os seus fillos e fillas, as súas crianzas, pois se eduquen de un xeito moi especial e seguro que vai ser moi beneficioso. Algo que engadir, Carlota? Penso que o dixemos todo, non? O dixemos todo. Moitísimas grazas por este interese no CRA de Culleredo, bueno, animar a todas as familias que poden chamar. Pois que chamen, que non deixen de facelo e que vivan esa experiencia. Carlota, moitas gracias, moito éxito, un saúdo. Un saúdo.